mundo de galegos que habitan nas brétemas da fantasía e da lenda. Son os personaxes míticos, como Breogán, o rei galaico protagonista do noso himno. Xa sabedes, o fogar de Breogán. E que dicir da raíña Lupa, que tentou enganar os discípulos do apóstolo Santiago. Ou da lendaria bandoleira Pepa a Loba, que andaba coa súa cuadrilla pegando tiros polo monte adiante. Pepa Loba é un personaxe mitolóxico curioso, porque ten varias capas de significado. Actualmente chegou aos nosos días como unha bandoleira, pero o seu nome Pepa Loba relacionase cos lobos, igual que a raíña Lupa, cos lobos. Todo isto dos lobos ten unha capa anterior, non? Antes de ser bandoleira, o ser mítico era a peeira dos lobos, que era unha muller que dirixía mandas de lobos. Despois pasou a dirixir bandoleiros e a saquear. Pero tamén hai personaxes que van do mito ao ritual, como é o caso do apalpador, que polo Nadal visita os nenos de Galicia para deixarlles agasallos. Ou o gatipedro, un gatiño branco cun corno que entra polas xanelas das casas e provoca que os nenos mexen na cama. Bueno, a mitoloxía galega está moi ben sellada coa natureza e cos ciclos da natureza, vale? Iso é o primeiro que hai que entender. Non son seres míticos deslavazados, senón que teñen un significado, están vivos no noso territorio. A Santa Compaña, ao final, son os espíritos dos mortos. Por que en Galicia está tan viva? Porque Galicia é a entrada ao mundo dos mortos antigo. Na antigüedade, o mundo dos mortos non estaba no ceo, senón que estaba no mar. E nós estamos xusto na fronteira onde empeza o Océano Atlántico, estamos no Finisterrae, onde se creía que acababa a Terra e empezaba ese mundo dos mortos. E por que o mundo dos mortos estaba aí? Porque o sol poñíase no mar e a xente vía todos os días como o sol morría no mar. Pero o día seguinte volvía a salir outra vez. Entonces é ese mundo dos mortos onde morre o sol e onde van as ánimas ao morrer. Pois a Santa Compaña fai o seu camiño camiñando, casi sempre vai a unha illa que se atopa no medio do mar. Así que neste percorrido polos grandes personaxes tamén hai espazo para as meigas, as mouras, os lobisomes, os trasnos e os biosbardos. Todos eles entran no noso vindeiro exame. É o momento de invocar a mochos, curuxas, sapos e bruxas. Falamos agora de mitoloxía. Para o cal estamos coa nosa seguinte alumna, Rocío. Que tal, Rocío? Hola, Dani, que tal? Todo ben? Moi ben. Teño vos que dicir, antes de nada, que a nosa alumna dixémoslle prepara o tema da mitoloxía. E tanto preparou que acabou escribindo un libro. Amósanos ese libro que traes aí, Rocío. Sí. Como se chama? El bosque de los Igmas, memorias de mis ancestros. Ah, memorias dos teus ancestros, que ten que ver tamén, certamente, coa mitoloxía polo que nos contaches, ou non? Algo. Meigas hai. Eres a alumna perfecta para esta proba. Contanos de onde ves, Rocío. Bueno, mis padres de Orense. Ajá. Yo nacida en México. Por ahí el destino me llevó a Riviera Maya. Acabé en Estados Unidos. Mi esposo es americano. Mi madriña querida. Y ahora pero vaya aquí... percorrido fixeches, o sea, sí. Tes como unha triple nacionalidade. Sí. Medio galega, medio mexicana, medio estadounidense. Sí. En que porcentaxe cada unha destas partes? Mais ou menos? Bueno, por amor americana. Por amor americana. Por el esposo. Mi corazón está en México. Y mis raíces gallegas. Entón dixámolo 33. Así sí, está ben. Ben, imos xa coa materia, coa proba. Mira, unha serie de personaxes. Tes que adiviñar que personaxes son mitolóxicos e cales non son mitolóxicos. Okay. Ben, o primeiro personaxe do que falamos é a meiga. Unha meiga é un personaxe mitolóxico ou non? No, no es. Non. As meigas, a ver, las hay. A velas ailas, eso din. Eso dicen, y sí. Sí. Sí, claro que hai megas. Claro que hai megas. Claro que hai bueno, megas. Pois deixámolo a tua interpretación. Se ti dis que as hai, hainas. Vale, moi ben. Pero efectivamente sí que é un personaxe que de algún xeito tamén se trata na mitoloxía. Mira, temos o lobisome. Lobisome. Ese no lo he escuchado, pero me parece que es como el hombre lobo. No, es mitológico. Personaxe mitolóxico? Sí. Moi ben, nada que dicir. O lobisome é ese home que metade home, metade lobo, se ou non? E, polo tanto, é un personaxe mitolóxico. Moi ben, vas moi ben, Rocío? Vento en popa toda vela. Seguinte, Paspallás. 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 Personaxe mitolóxico ou non? Ese tampouco lo estudié. Hai que estudar máis, Rocío? Sí, es que de lo que estudié de las megas no venía. No me suena, no sé de... A ver, dame una pista. No, se non che soa, non che soa, porque non é mitolóxico, é un codorniz, un ave. Ah,
Nada que ver coa mitoloxía. Seguinte, mira. Ollo dourado. Ollo dourado. Ollo dourado. Ese me suena a un pez. Soña a un pez? A un peixe, entón? A un pez marítimo, algo del mar. Non é exactamente un peixe, pero é un tipo de pato, de ave, polo tanto, que habita precisamente en lagoas. Vale. Entón tampouco é mitolóxico. Ok. E por último, o trasgo. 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 Me suena a un animal también, pero mitológico. Animal mitolóxico. Sí. Quere facer un pouquiño das dúas, pero sí, é un ser mitolóxico, un ser fantástico nocturno que anda por aí a facer estragos. ¿Y qué físico tiene? Cortamos e miramos despois, porque non teño nin idea. O que está claro que é un ser mitolóxico. Sabes que pasa, Rocío? Que imos agora deixar un pouco de lado, deixámolos aí, por que anden por aí, a estes seres mitolóxicos e volvemos ao mundo real, porque temos grandes persoeiros que abriron camiños.